Moi bons días a todas e a todos os que estedes seguindo esta rolda de prensa. Vou dar conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno hai uns minutos e a continuación, como é habitual, contestaremos as preguntas que se nos formulen ao longo deste tempo. A Xunta de Goberno, que era extraordinaria, tiña como objetivo aprobar determinados planes e medidas relacionadas co desescalonamento. Hai temas que siguen pendientes, entre outras cuestións, porque, como de todos é sabido, o decreto lei que regulará o novo estado de alarma aínda non foi aprobado e aínda non foi publicado, polo tanto, é bastante probable ou incluso previsible que nos próximos días, seguramente o vindeiro luns, teñamos que ampliar ou matizar algúns dos acordos a día de hoxe, pero non entendíamos que non podíamos esperar máis tempo, toda vez que a nova etapa se entrará o día 25. Eso sí, con esas dúas incógnitas, o contido exacto do decreto que regula a nova prórroga do estado de alarma e tamén co desconocimento a día de hoxe de se Galicia entra efectivamente ou non na fase 2 a partir do vindeiro luns. Damos por suposto que sí, xa veremos se así ou non, e tamén porque estamos pendentes de que por parte da comunidade autónoma se publiquen determinadas resolucións con relación a determinados servicios que nos impiden seguir avanzando mentre non existan esas resolucións da Xunta. Falo, por exemplo, en materia educativa. Bueno, dos acordos que se adoptaron, un deles xa era público e notorio, que era que efectivamente a partir do día 25 se amplía o espacio onde será exixible o pagamento na zona hora. En principio se amplía as zonas de parada corta, estaba no entorno da Plaza de Bastos, se incorpora o ensanche e de momento se mantén a non exixibilidade dese pagamento no campus universitario en Conxo, en Pontepedriña. É dicir, das 1.700 plazas aproximadamente de hora que hai en Santiago, actualmente, a día de hoxe, en torno a 100 son de pago, en 1.600 non se está exixindo. A partir do luns serán 700 as que sean con pago exixible e quedarán 990 nas que o pago non será exixido de momento, temporalmente, que serían campus, Pontepedriña e Conxo. Volvo a repetir, estas son decisións que se van a ir revisando semana a semana. En segundo lugar, se aprobaron planes de desescalonamento referidos a determinados servicios. No ámbito sociocultural se incluye unha relación bastante pormenorizada dentro da propia documentación que se colgará na página web dentro dunhos minutos. Simplemente, a efectos de clarificar cousas, apuntar dous datos. Primeiro, a plena normalización do funcionamento de instalacións socioculturales e do ámbito cultural do Concello se prevé para o 2 de xullo. A plena normalización, entrecomillada, normalización dentro desto que se está empezando a chamar a nova normalidade, que é o escenario que seguirá o actual estado de alarma, posiblemente o estado de emerxencia sanitaria, que ainda se prolongue un pouco despois do estado de alarma. Por lo tanto, día 2 de xullo é a data que falamos para a plena normalización nesta nova etapa, e, mentras tanto, vai ir habendo un proceso etapificado. Por exemplo, o 25 de maio, a partir do luns, abrirán inicialmente 4 centros socioculturais: a Casa das Asociacións, o Centro Sociocultural do Ensanche, o de Fontiñas e o de Vite. Serán os 4 primeiros. Esperamos que unha semana ou 14 días despois abrirán outros 4. Conxo, Castiñeiriño, Santa Marta, etc. E paulatinamente se irá estendendo a apertura hasta chegar a este 2 de xullo, no que pretendemos ter unha normalización no funcionamento das instalacións culturais e socioculturais do Concello. No caso de turismo,
A previsión é abrir o funcionamento máis ou menos normal de ICOLS e da Oficina de Turismo o 15 de xunio. Con todo, este tema está coordinándose coa Xunta de Galicia, por lo tanto, abriremos ao mesmo tempo as oficinas que dependen do Concello de Santiago, tanto no aeroporto como na Rúa do Villar, en paralelo e en coordinación coas da Xunta de Galicia. A data inicialmente falada é o 15 de xunio, en función da evolución do estado de alarma e dos permisos de viaxe, se podía adiantar, probablemente non se atrase esta data, pero se se habilitaran anteriormente os permisos de viaxe, pois teríamos que reconsiderar esta cuestión. Tamén en materia de seguridade cidadán, se acordou non autorizar as solicitudes, que xa temos algunha, para cacharelas de San Xoán. Entendemos que as condicións de seguridade exigibles para o día 24 de xunio son moi dificilmente compatibles coa organización habitual das cacharelas, das sardiñadas, de todas as actividades. Por lo tanto, a lo menos de momento non se van a tramitar, nin se van a autorizar esas solicitudes de cacharelas. En outro orden de cousas, tamén na mesma materia, se aprobou o programa de desescalonamento en instalacións deportivas. O planning está colocado ou se colocará dentro de uns minutos na página web, se divide en varias etapas, a primeira do 25 ao 31 de maio, a segunda do 1 ao 7 de xuño e a terceira do 8 ao 14 de xuño. Prevemos unha nova normalidade, ou igual que instalacións culturales, a partir do mes de xullo. Con relación a este tipo de actividades, tamén por parte da Xunta de Goberno Local, se resolveu con relación a Salgueiriños e con relación ao mercado de gandos. Con relación ao mercado de gandos, se resolveu autorizar a concesionaria a que poida reabrir a partir do luns, sempre cando se dé un cumprimento exacto da instrucción dictada pola Consellería de Agricultura no día de onte. Por tanto, se resolve levantar a suspensión, autorizar a apertura, pero condicionada a ese cumprimento. Con relación ao mercado de Salgueiriños, que depende directamente do Concello, tamén se autoriza a súa reapertura este xoves en unhas condicións que están fixadas e que están colgadas na página web. Estarán colgadas antes da unha. En esencia, poderá haber un máximo de 65 postos, haberá distancia que está reglamentada entre posto e posto e vías de comunicación peonil internas moi amplias, de un mínimo de 7 metros de anchura e un máximo de 9. Se colocará o plano e se sinalizará a ubicación exacta de cada posto. Falaremos coas persoas autorizadas para instalar postos, se resolverá a instalación en un ou en outro, xa veremos se en virtud do orden de chegada ou se en virtud do número de licencia que teñen. Se falará con eles para tomar unha decisión definitiva. En todo caso, a Policía Local fará un acto de presencia de forma intensa e, polo tanto, verificará o estrito e exacto cumprimento desta normativa, ao mesmo tempo que deben cumprir e comprometerse a elo os responsables dos postos a cumprir as normas de higiene. Non só as distancias, evitar a acumulación de público e, por suposto, se alguén se proba unha prenda, debe ser retirada da circulación e debe ou ser desinfectada ou debe pasar o período suficiente para garantir que non hai peligro no caso de que o toque outra persona. Debería quedar inmobilizada durante un período de 4 ou 5 días. Ben, en outro orden de cousas tamén se autorizaron
determinados contratos. Un deles é o Servicio de Conservación, Mantenimento e Reposición da sinalética na vía pública, que se prorroga. Tamén se acordou a prórroga no Servicio de Deportes do contrato de mantenimento e conservación dos campos de fútbol municipais e das zonas verdes anexas as instalacións deportivas. Tamén se acordou a proposta da Consellería Delegada de Deportes o contrato de conserxería e limpieza de instalacións deportivas. Bueno, deso dase cumplida conta no resumen de prensa. Isto en suma foi o que dou de sí a Xunta de Goberno de hoxe. Eu non sei se hai preguntas. Ramón de Onda Cero, que opinión lle merece o acordo entre o Goberno e Bildu para derogar a reforma laboral e como podería afectar a empresas e traballadores en Santiago? Bueno, primeiro estou á espera de saber en realidad cal é o contido correcto dese informe, dese acordo, porque non o sei con exactitude. Particularmente penso que un acordo desa trascendencia, un escenario tan complexo como este, deberá, na medida do posible, ser o resultado de un consenso ou dun acordo cos axentes sociales. Cousa que non sucedeu cando se aprobou a reforma laboral. A actual reforma laboral foi unha imposición do goberno en aquel momento, con maioría absoluta, co acordo da Confederación de Empresarios e un choque frontal coas organizacións sindicales. Independentemente dese pecado original, me parece que un escenario tan complexo como este debería intentarse un acordo social o máis amplio posible. A segunda parte dese acordo, que fai referencia á utilización do remanente de tesorería dos concellos e as condicións de aplicación da chamada Lei Montoro, me parece moi positivo. O único que me parece que non deixa de doerme é que ese tema se fora a resolver por esa vía e non pola vía máis razonable, que é que o propio goberno houbera dictado un decreto no seu día, que é o que todos levamos 2 meses esperando. Paula, Cope, tomou algunha decisión sobre o apóstolo? A Asociación Pura Raza Cabalo Galego pide o traslado da proba da ascensión ao 25 de xullo. Será posible? O imos a estudiar. Farei pública esas decisións tomadas nos próximos días, pero por supostísimo vai haber ofrenda con un formato diferente e salvo o rebrote, vai haber festas do apóstolo. Lóxicamente, o formato e o contido desas festas pois serán axeitados á nova normalidade e, polo tanto, trataremos de evitar concentracións masivas de persoas, o cal vai a condicionar gravemente ou totalmente os actos que se poidan celebrar, por exemplo, na Plaza do Obradoiro. Compostela Aberta solicita a retirada das pistolas Taser. Quería saber cando poderá empregalas a policía e en que situación e se terá en conta a opinión desta formación. Vamos a ver. As pistolas Taser, que se compraron 2 unidades, por lo tanto, iso quere dicir que non van a ser de uso ordinario por parte dos axentes. Temos 127 policías, hai 2 pistolas, pois é evidente que as 2 pistolas van a estar no cuarteliño e, polo tanto, terá que ser o xefe de servicio o que ordene ou autorice a súa utilización en aqueles supostos que se considere que corresponde facelo. A mí me sorprende que nos preocupemos polas pistolas Taser cando os 127 axentes levan a súa pistola reglamentaria. E, desde logo, me parece moito máis grave que tuveran que utilizar a súa arma reglamentaria que en un momento determinado e puntual poideran ter que utilizar unha pistola Taser co obxectivo de reducir a unha persona. Os casos serán aqueles que a propia xefatura ou o propio mando operativo do corpo entenda necesario para garantir a seguridade das persoas e para evitar males maiores. Aí, en toda a actuación policial, hai 2 principios que sempre están vixentes, que son
congruencia e proporcionalidade. Non se lle pode pegar un tiro a alguén porque fala alto ou porque escapa, porque sería desproporcionado. Por tanto, todos os axentes saben que poden utilizar un arma cando a súa propia seguridade está en risco e que a súa actuación ten que ser proporcional ao risco e a amenaza que se corre. Nas circunstancias derivadas do COVID-19 hai un problema adicional, que é que a veces pode haber personas que non é posible saber se están infectadas ou non, e, por lo tanto, o procedimento de reducción normal que agarrando, pois nesta etapa é complicado. Con todo, a utilización das pistolas Taser é tan extraordinaria que de momento non se utilizou ninguna. Eu ponía outro día, non sei como preguntou, o mesmo exemplo. No seu día se comprou un rifle de precisión para a policía local. Foi por mandato meu. Comprouse hai máis de 20 anos. Preguntei cantas veces se usou. Ninguna. Dixen, bueno, mandade a calibrar por si acaso, porque ao mellor o día que o queiran utilizar, que sea necesario, xa non é operativo. Por que se comprou? Porque houve varios problemas de fuga de animales no mercado nacional de gandos, de xabarís que invadiron o espacio urbano e pois se considerou que unha defensa de goma ou unha pistola non é un mecanismo axeitado para facer frente nin a un xabarín, nin a unha manada de xabaríns, nin a un animal de 300 kilos. Por tanto, se marcou ese arma e casualmente nos anos 90 houve 2 ou 3 veces nas que fixo falta e daquela non había, e desde que se comprou non volveu a facer falta nunca máis. Bueno, pois ao mellor que as pistolas Taser pasa exactamente o mismo, o que xa non faga falta utilizalas nunca. Pero é necesario que exista esa disponibilidade e que exista un elemento intermedio entre a defensa de goma e unha pistola reglamentaria de 7,6 milímetros. A este respecto, Manuel Pardo di: non hai un risco no seu uso cando as Taser non aparecen citadas nin como material obrigado nin como equipo opcional á elección dos concellos no decreto que desenvolve a Lei de Coordinación de Policías Locais en materia de uniformidade e acreditación a medios técnicos? Non podería o seu uso levar a unha situación ilegal? Pois non, e ademais hai tantas cousas que non aparecen neste decreto que o que é feito de que non aparezcan no decreto simplemente quere decir que non aparecen no decreto. Non quere decir que exista ningún nivel de vinculación a maiores deso. Tampouco no decreto di nada de que estén prohibidas. De feito, hai o compromiso de dotar tamén a Policía Nacional de pistolas Taser e hai outros corpos policiales en Galicia que xa dispoñen delas, por exemplo, Carballo, que non me parece que sea precisamente unha gracia, digo, por poñer un exemplo de un municipio gobernado por unha formación política que en principio se supón moi cuidadosa en todo este tipo de cousas. E máis, en xeral, a pistola Taser é unha alternativa a unha pistola reglamentaria de menor impacto e de efectos moito máis reducidos. E volvo a repetir, levamos un mes e pico con elas, non hai ninguna utilización e tampouco se pretende que sea de acto de uso habitual, simplemente o que se pretende é un recurso que está aí a disposición por se fai falta. Poño o exemplo de rifle de precisión que se comprou hai máis de 20 anos e que ainda non se utilizou nin unha sola vez. Pero o que espero que o revisen, porque se mañán temos un problema con un xabarín no centro da ciudad, pois, hombre, reducilo con tiros de revólver é unha carnicería. E é inapropiado e, ademais, é un factor de risco. E coa defensa de goma, prefiero non opinar xa. Paula, tamén. Unha aclaración sobre as cacharelas. Non se autorizará ningunha? Os veciños non poderán pedir autorización para facelas a nivel individual? Os veciños poden pedir todas as autorizacións que queiran. Que se lles conceda ou non é outra cousa. E nós estamos falando de cacharelas en espacios públicos. E en espacios públicos
o criterio a día de hoxe é que non se van a autorizar. Se houbera cambios, xa os faremos públicos. Pero para que non teñamos malos entendidos, o criterio é que non se van a autorizar. En calquer caso, si se habilitan cachareras en espacios privados, é evidente que será baixo a responsabilidade de aqueles que as organicen e, por lo tanto, deberían dar cumprimento a todas as normas que sean de aplicación en ese momento. Rosa da Voz, renuncia xa entón a que haxe algún acto alternativo no Obradoiro o día 24? Non exactamente. O que si dixen é que vai condicionar gravemente todo o que se poda facer na Plaza do Obradoiro. En principio, eu non sei se haberá o tradicional desfile ou tradicional revista, non sei se será compatible coa situación que tenemos, nos tenemos que ir adaptando ás circunstancias. Se elo di polo espectáculo de luz e sonido, confeso que sí que non se vai facer. Estuvemos traballando con el hasta o último momento, todos os estudios que fixemos da Plaza do Obradoiro nos daban entre 600 e 800 personas sentadas e, aínda que ese espectáculo se plantexaría fundamentalmente pensando no seu reflexo televisivo, polo seu coste que supera os 100.000 euros, dos 120.000 euros, me parece que non iba a ser entendido que un espectáculo dese coste solamente o poderan disfrutar un número tan limitado de personas e, polo tanto, descarto que se celebre e xa anticipo que eses cartos van a ser destinados polo consorcio para a ampliación do programa e iso é o que se lle propuxo ao consorcio do programa de axuda a comercios e hosteleiros, que se vai haber ampliado na cifra que se rebaixa da dotación dos fogos e do espectáculo. Se rebaixan de aí uns 100.000 euros que quedarán disponibles para eso. Nada máis. Nada máis, pois, moitas grazas a todas e a todos e, bueno, o luz volveremos a vernos.